Ti crees que estes poden estar 4 días facendo unha cuadriña de nada? Bueno, Rosa, chollo, Ves, este Matías, defendendo aos compañeros, como ten que ser. Que bonito paseo, non? Sí, super bonito, igual que esta carretera. Bueno, é ancha, Litos. 1, 2... Ah, pois sí que coi un camión, E mira todo o bloque que hai, bloque aí, bloque aquí, bloque ali. O noso é adaptar unha construción que ten defectos de adaptación á contorna e mellorala. Pois si estás no meu equipo vas e dices a Rosa ahora, tú... A verdade é que me gustaría que cando chegara mañán vira isto un focadiño de outra maneira. Toma, toma! Oiche, catalán, as vacas ten fame! Non sei onde anda metido Litos. Estará rascando carallo, como sempre. Aquí hai niveles subido este lambo. Quen pode ter subido este lambo así? Litos, eres o mellor. Eu do mellor quero ser como a ti. Rosa, co muro non podo. Retiramos as pedras e non se fai este muro e fais outra cousa. Tamén podías botarlle unha man, Matías, aos compañeiros e non botarlle unha man ao veciño. Por ir ben, temos que buscar máis choios. Se podemos marchar ás 11 da mañá, non marchamos ás 12 da noite. As 2 visitas de Rosa nas que estive eu, estiveron berrando. E dixenlles que tiña un novo traballo, que era ser raquetero. Menos bromas, máis traballar. Non querías ir rezar á iglesia? Pois vai rezando, porque como o mércores isto non dea un cambio, vas ter que ir rezar e poñer un par de veliñas. Rosa, en vez de vir aquí a animar, parece que ven a desanimar. Estou dicindo que este era un traballo para 4, que trouxe unha persona 5, e que o traballo está igual que se fora de 3. Estamos aquí hasta na sombra que non hai quen respire. Tal vez está a 40 graus aquí, con full humedad. Litos, ti onde tes que estar é na obra.